O meu país está de pé como a min. Onte, millares de galegas e de galegos saíran ás rúas da Illa de Arousa para berrar ben alto: Altri non, mina non. A Galiza, o meu país, é un país que está de pé contra a falta de médicos, de pé contra os cortes na saúde, de pé contra a falta de oportunidades no rural, de pé no sector naval e textil, de pé contra os proxectos extractivistas como a mina de Touro, como a mina de litio do ADE ou a macrocelulosa de Altri. Estamos fartas das políticas do Partido Popular que só benefician a uns os poucos de sempre, os seus amigos. Queremos un país inclusivo para todas e para todos, unha Galiza onde ir ao médico non sexa unha corrida de obstáculos, unha Galiza onde se protexa o patrimonio natural, unha Galiza onde o noso patrimonio sexa poder vivir ali e traballar, ter oportunidades, transporte, médico, un país mellor. Thank you very much.